Ola a todos, hoxe vou vos contar un conto que me encanta. Chámase Carabuñas. Espero que vos guste. Imos comezar. O conto de hoxe titúlase Carabuñas. Era unha vez un bruxo que vivía nunha casopa bella que estaba no outro lado do bosque, que había no outro lado da montaña, que se elevaba no outro lado do río, que corría no outro lado da aldea. Chamábase Carabuñas, porque nunca cortaba as uñas e as tiña afiadas como coitelos. Carabuñas era un bruxo normal, que facía bruxerías normais, con ingredientes normais, linguas de sapo, patas de mosquito, mocos de araña. Nas noites de luar, salía da casa correndo. Atravesaba o bosque, subía a montaña, baixaba a montaña e dun brinco cruzaba o río para chegar á aldea. Ía a cazar cativos para a súa despensa e gustábanlle todos. Gordos e fracos, altos e baixos, louros, morenos, rubios. Unha daquelas noites entrou na aldea. A lúa brillaba branca e redonda, como unha bola de neve. Nunha xanela viu a Branca, que non era unha rapaza verde como un pemento, senón Branca como seu nome. Ademais, era astuta como un raposo e lista como un moucho. Miraba a lúa antes de deitarse. Carabuñas afiou as uñas e gabeou como un gato pola árbore que había caronda xanela. Entre as polas, a través dos cristais, viu a cativa dormida. Fixo forza coa uña do dedo maimiño e, zas, abriu a xanela. Devagar, pasiño a pasiño, Carabuñas achegouse á cama. Camiñaba encurvado, cos brazos estendidos e apertando os dentes. Xa moi preto de Branca, ergueu o dedo furabolos para lle furar a gorxa e de súpeto... Escapouse de un peido. A rapaza espertou, refregou os ollos e sorrindo dixo: "Vaya, oh, caramuxo, botou un foguete." "Non son caramuxo, son Carabuñas, o que nunca corta as uñas", contestou o bruxo rabioso. "Non me veñas con contos, ti es Carabuño." "Dígoche que non, son Carabuñas." "Non sabes o que dis, vai mirar o nariz." "Que lle pasa ao meu nariz?" "Que é grande como unha berenxena, o nariz do bruxo Carabuño." "Non, que son Carabuñas, queres que che ensine as uñas?" "Pero que cara tes? Mira para a dentadura. Que pasa cos meus dentes?" "Son poucos e están podres, os dentes de Carabuño." "Son os dentes, son os meus dentes", berrou o bruxo. "Eu son Carabuñas ou non me ves as uñas?" "Carabuño, es un testán. Vai mirar os ollos. Sei que non te decatas." "Que pasa cos meus ollos?" "Son saltóns, están encarnados. Os ollos de Carabuño." "Estás segura?" preguntou dubidoso. "Eu diría que son Carabuñas." Branca insistiu con paciencia.
Non poñas cara de parvo e mira para o pelo. O bruxo quitou o chapeu e chorimicando dixo: Que ten a miña melena? Que melena? Pero se tes 4 pelos, os pelos do bruxo caramuxo. O bruxo encolleuse, rañou na cabeza e dixo: Vai ser certo que son caramuxo. Tanto me ten, eu viña comerte. Estás tolo, dixo Branca. Non podes comer cativos. Se o fas, sairánche gran satano en Vigo. Bruxo caramuxo, non lle deas máis voltas e vai dormir. O bruxo ulisqueou a Branca e, como estaba famento, lambeulle a cara. A un momento, na punta da lingua, saíulle unha bocha do tamaño dunha cereixa. «Son caramuxo, son caramuxo!», berrou. «Vai a petardo de bruxo, que non sabe nin como se chama!». Coa cara demudada, saltou pola xanela, saíu da aldea, cruzou o río dun brinco, subiu a montaña, baixou a montaña e atravesou o bosque para chegar á casa. Foi dereitiño ao faiado e buscou algo nun baúl vello. Tiña que sair de dúbidas. Entón, viu o nariz grande como unha berenxena, os dentes rotos e podres, os ollos saltóns encarnados e os 4 pelos na cachola. Arredemo, son caramuxo, pensaba que era carabuñas, terei logo que cortar as uñas, dixo con resignación. Colorín colorado, o conto está rematado porque Branca, con tenrura, foi a casa daquel bruxo e fíxolle a manicura. Para acabar, un consello: non esquezas mirarte de cando en vez nun espello. E agora sí que sí, colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustase un montón. Un biquiño.